Cando te bañes no mar, no río ou nunha piscina, faino nas zonas habilitadas. Ten os nenos vixiados e ao teu alcance. Pero por enriba de todo, lembra que se hai unha emerxencia real, sempre contas con nós. Nas emerxencias, 112, sempre. Xunta de Galicia. 265 días traballando, 20 días de vacacións, 15 minutos de felicidade total, 10 segundos de gloria, por 4 segundos de despiste. Non deixes que a túa vida quede na estrada. Hola, rapaces! Hola, ti tamén bebes agua sana? Sí, claro, é a que bebo de toda a vida. Mamá di que é mellor para os nenos. Iso aprendeu no fallanos da vosa aboa. Nós tamén queremos. Xa aprenderedes, o importante é que coidarse. E ademais está boísima. Ser ti é consentir, pero tamén é coidar. Agua Sana. Coidar deles é escoller ben. Aguasana se encuentra situada en una de las laderas de Agroba, en el término municipal de Bayona, Pontevedra, a 270 metros sobre el nivel del mar, en una zona verde, de gran belleza y libre de toda contaminación. A pie de manantial se sitúa la moderna planta de envasado, con un proceso de embotellado totalmente automatizado para mantener la pureza original del agua y asegurar la adecuada conservación de sus propiedades naturales. Disponemos de 3 líneas de envasado, 2 para el envasado PET y 1 para el vidrio. Aguasana está plenamente concienciada y comprometida con el medio ambiente, cuidando los manantiales y su entorno de forma sostenible y contribuyendo a la correcta gestión de sus envases, utilizando el vidrio y el PET que mantienen las cualidades del agua inalterables y además son reciclables. Las principales características de Aguasana que la diferencian de otras aguas envasadas son su débil mineralización y su bajo contenido en sodio. Aguasana no solo quita la sed, te cuida.
Bueno, bos días. Empezamos, rematou, pois supongo un poquinho máis do habitual o Consello da Xunta de Galicia e, en principio, non volverá a haber outro ata finais do mes de agosto e, polo tanto, doulles conta dos asuntos máis importantes que tratamos neste Consello da Xunta de Galicia que celebraremos neste mes a principios do mes de agosto. O primeiro ten que ver a proposta da Consellería de Emprego, que é o que ten as competencias en materia de migración, un acordo relacionado coa axuda que dende Galicia, dende a Xunta de Galicia, queremos prestarlle aos damnificados dos terremotos do pasado 24 de xuño. Mantivemos dende ese momento un contacto moi intenso cos galegos en Venezuela a través das hermandades e das entidades da colectividade nese país, que teñen moita actividade, non só en Caracas, sino noutros lugares da xeografía. E logo dese contacto, de conversas con eles, eu mesmo mantive unha videoconferencia cos presidentes de todas as entidades recén sucedido o terremoto, froito desas conversas, hoxe lanzamos unha liña extraordinaria de axudas para colaborar cos galegos que viran afectada a súa vivenda, que sufriran danos con ocasión dos terremotos. En principio, unha liña que abrimos con 500.000 euros e poderá ser ampliable en función das necesidades que se vayan plantexando e de que nos vayan indicando as hermandades que, insisto, vai ser canalizado a través destas entidades. Estes 500.000 euros, insisto, ampliables, hai que engadilos ás axudas, ás achegas específicas a Venezuela que a Xunta de Galicia ten ahora mesmo en vigor, 1,3 millóns para os galegos con dificultades económicas, máis de 1.000 que habitualmente necesitan esta axuda da Xunta de Galicia para poder sobrevivir neste país. Axilizaremos os pagos, porque algún probablemente tamén estea danificado algún xeito polos terremotos, axilizaremos os prazos habituais de pago, e tamén 600.000 euros para as entidades galegas en Venezuela para que fagan labor asistencial que tamén será canalizada especificamente para os damnificados do terremoto. Isto, engadimos esta liña de axudas que se abre ahora con esta cantidade e que se irá perfilando e modulando en función das necesidades que nos transmitan. Cambio de acordo, tamén a proposta da Consellería de Emprego, competencias en materia de comercio e dentro do proxecto Vilas Vivas, que busca dinamizar o comercio de vilas galegas con cascos históricos. Unha das vilas onde estamos facendo máis actuación sea de Ribadavia e dentro deste proxecto aprobamos un convenio a asinar co Concello de Ribadavia para rehabilitar a antiga sede do Consello Regulador da Denominación de Orixe en Ribeiro e converterla no centro do viño do Ribeiro. Van ser 620.000 euros para habilitar na antigua sede da DO un espazo para interpretación, a promoción e difusión da cultura vitivinícola e para facer accións divulgativas e promoción dos produtos agroalimentarios da zona e deste xeito seguir dinamizando o comercio no Ribeiro. A proposta da Consellería de Presidencia e dentro da Estrategia Galega de Mobilidade, que ten varias actuacións, fomento ao transporte público, sendas pionís, estacións intermodais, tamén están os chamados parkings disuasorios, onde a xente deixa o seu coche ou ben colle transporte público ou reduce, porque esas persoas que chegan hasta ese punto no seu propio vehículo, despois aviasan todas xuntas nun único vehículo. Por lo tanto, seguimos construindo parques disuasorios por a xeografía galega e hoxe autorizamos un convenio co Concello de Ares, na provincia da Coruña, para habilitar un aparcadoiro disuasorio nesta localidade. Estará a marcha da estrada a Coruña 123, a entrada de Ares. Nos imos asumir 220.000 euros, que é o 75% do custe do parking, outro 25% asume o Concello, e vai ter capacidade para 216 vehículos. Hoxe tamén a proposta da Consellería de Presidencia aprobamos a distribución definitiva de 3,5 millóns de euros que van financiar 106 proxectos municipais, a maioría de pequenos concellos, dentro das liñas de colaboración que ten a Xunta de Galicia cos concellos, e que estarán dedicados a construir, modernizar ou mellorar infraestructuras
nas que se presten servizos municipais. Xa digo que son concellos de menos de 30.000 habitantes, a maioría de pequeno tamaño, e nesta liña Ourense vai ser a provincia con máis concellos beneficiados, 34, a Coruña 32, Lugo 22 e Pontevedra 18. As axudas, xa digo, son para construción ou mellora de infraestructuras municipais, por lo tanto, camiños, prazas, paseos, rúas, instalacións deportivas ou redes de alumeado e enerxía. 3,5 millóns de euros para 106 proxectos municipais. Seguimos con colaboración cos concellos, agora a través da Consellería de Cultura, 500.000 euros para colaborar con 3 concellos na construción ou mellora de infraestructuras municipais culturais. O primeiro, o Concello de Viveiro, 200.000 euros para reformar o Teatro Pastor Díaz de Viveiro, un dos referentes culturais e arquitectónicos da vila. Ten problemas de filtración, é necesario reforzar os sistemas de seguridade contra incendios, sistemas de iluminación, 200.000 euros. Para o Concello de Pino, 150.000 para a construción dun centro sociocultural na parroquia San Mamede de Ferreiros, que está ao abeiro do Camiño Francés. E, por último, Concello de Rábade, 120.000 euros para equipar o antigo Cineman, para que funcione a partir como centro cultural na vila. E o Cineman é un dos poucos cinemas rurais da posguerra que conserva gran parte da súa configuración original e, conservando esta configuración original, con 120.000 euros, vaise a dedicar ahora a Centro Cultural de Rábade. A proposta da Consellería do Emprego, nas súas competencias outra vez en materia de comercio, 2 acordos con 2 concellos para execución de mercados municipais. O primeiro, o Concello de Sanxenxo, 2,5 millóns de euros para colaborar co Concello de Sanxenxo, tamén aportarán a súa financiación, para construir un edificio multifuncional no que se vai albergar a biblioteca e tamén, en razón da intervención da Consellería de Emprego, a nova Praza de Abastos. Estará na Rúa Madrid, no centro de Sanxenxo, e o actual mercado vaise trasladar a estas instalacións, vai a un espacio gourmet, instalacións moito máis modernas e, ademais, bibliotecas e salas de lecturas que serán financiadas polo Concello. A previsión é que o novo edificio estea rematado a finais do ano que ven e que o mercado poida integrarse na rede de mercados excelentes. Igual que o mercado que se vai construir no Concello de Ames. Este é un convenio a 3 bandas, neste caso, entre a Xunta de Galicia, o Concello de Ames e a Diputación. A obra son 3,3 millóns de euros e a Xunta vai achegar a terceira parte. Vai ser a primeira praza de abastos que exista no Concello de Ames, vai estar na Avenida Peregrina, en Bertamiráns, e tamén a intención é que pase, unha vez que estea construído, a formar parte da rede de mercados excelentes. Eran 5 mercados ata a fin de semana que se incorporou o de Ponteareas e con os de Sanxenxo e Bertamiráns serían 8 mercados excelentes. A proposta da Consellería de Educación, este é un acto non construción, porque xa está construindo o edificio, pero ten un alto contido simbólico, aprobou a Consellería da Xunta que o novo colexio do Milladoiro, donde a Xunta está a invertir 11,6 millóns de euros, que vai abrir as súas portas no curso 27-28, é dicir, neste non, no seguinte, e que é o primeiro diseñado íntegramente segundo o Plan de Nova Arquitectura Pedagóxica, pois ben, este novo colexio do Milladoiro leve o nome do presidente da Galicia Autonómica, Gerardo Fernández Albor. Queremos recoñecer o labor dunha figura clave, foi baixo o seu mandato, cando empezaron as primeiras políticas públicas con construción de colexio, posto en marcha o sistema educativo autonómico e dos primeiros centros públicos construídos íntegramente pola Xunta de Galicia. Por lo tanto, este novo colexio de Milladoiro, de acordo tamén co Concello, levará o nome de Xerardo Fernández Albor. Cambio de área, a proposta da Axencia Galega de Turismo, acordamos asinar un convenio, seguir reforzando a colaboración co Clúster de Turismo de Galicia ás portas do Xacobeo. Xa viñamos colaborando, pero ahora aumentamos a colaboración, casi un 30%, 270.000 euros, dado o incremento de actividade do clúster de turismo e as funcións que terá que desempeñar durante un ano tan eminentemente turístico como vai ser o Xacobeo 27. Por lo tanto, estes 230.000 euros irán a colaboración
para que poidan desenvolver actividades de promoción de Galicia, seguir mellorando a competitividade do sector turístico de Galicia e actividades de sensibilización sobre un turismo responsable e sostible, ademais de promoción en feiras do destino Galicia. Outro acordo en materia de turismo, acordamos lanzar axudas para seguir facilitando a transición enerxética no sector turístico galego. A cantidad importante, 9 millóns de euros, dirixida tanto a establecementos de hostelería, hotéis, albergues, turismo rural, como de restauración, bares, cafeterías, restaurantes. O obxectivo é axudarlles a que reduzan a súa factura enerxética e tamén a pegada de carbono. Para poder obter estas axudas terán que acreditar que co investimento da axuda que reciban para recibir o pago terán que reducir cando menos un 30% a factura enerxética, por lo tanto, un 30% de gañanza de eficiencia enerxética respecto antes dos investimentos que son obxecto das axudas. Poderá mellorar as envolventes dos edificios, cambiar a iluminación por sistemas máis eficientes, implantación de enerxías renovables, paneis solares, peles, xeoterma, aerotermia, todo o que lles axude a ser máis sostibles e reducir como mínimo nun 30% a súa factura enerxética. A cambio de acordo con Sería do Mar, seguimos desenvolvendo acordos sectoriais ao abeiro dese plan global, plan específico de 23 millóns de euros que recordarán a Xunta presentouse no Consello, habilitou para axudar a recuperación dos bancos marisqueiros logo dos temporais deste inverno. Fomos traendo a sucesivos consellos acordos con moitas cofradías, a día de hoxe sai 18 cofradías que se beneficiaron deste plan global a través de acordos específicos e hoxe o que facemos é lanzar unha orden de axudas extraordinarias para adquirir semente e repoboar os bancos marisqueiros afectados polos temporais. 800.000 euros, como decía, poderán beneficiarse as cofradías de pescadores en xeral e as organizacións de produtores e poderán recibir ata 20.000 euros cada unha por cada proxecto de sementeira de marisco nos bancos dañados polos temporais que presente. A proposta da Consellería de Sanidade, cambio de acordo, e seguindo coa liña activada xa no ano 2018 de favorecer a través da carreira profesional a permanencia nas escalas da Administración, recoñecer a formación, a experiencia, o tempo destinado a actividades sanitarias ou de investigación en materia sanitaria. Para iso é a carreira profesional, que son uns pluses que se engaden ao salario base, dende que se pusemos en marcha a carreira profesional en sanidade no ano 2018, máis de 60.000 profesionais da sanidade pública galega veron recoñecidos, mediante aumento de grados, a súa permanencia no sistema público de sanidade. Pois ben, hoxe acordamos abrir unha nova convocatoria para que máis empregados da sanidade pública galega soliciten o acceso a novos grados da carreira profesional. A previsión é que poidan beneficiarse alrededor de 8.000 profesionais de sanidade pública e a consignación orzamentaria para que poidan hacerlo é de 14 millóns de euros. Acordos en materia de política social. O primeiro, continuamos favorecendo o chamado bono Concilia Familia, que é unha achega económica directa para axudar as familias, as persoas que teñen que recorrer a recursos de conciliación nesta época non lectiva dos seus fillos e fillas. Basicamente, asistencia a campamentos, ludotecas, contratar coidadores para atender os fillos e fillas no fogar mentras están traballando. Bueno, o que fixemos foi dar o visto e prace a unha nova edición deste programa de bono Concilia Familia, 2,6 millóns de euros, que se desglosarán ata 500 euros para contratar a un coidador e ata 200 euros para outros servizos como ludotecas, campamentos, espazos infantís, donde poidan estar os fillos e fillas mentras os pais e nais traballan. Consellería de Economía, hoxe rematamos un proceso que empezou no ano 22, cando declarouse o inicio do procedimento para declarar proxecto de interese autonómico PIA a ampliación da fábrica que Montajes Fibi en Teo presentou naquel momento, no ano 2023,
iniciamos o proceso esta empresa, Montajes Fibi en Teo, que é unha empresa especializada no deseño e fabricación de conductos de ventilación para o sector naval, industrial e comercial, quería ampliar nun 70% a superficie da fábrica que ten en Teo, pideu acollerse esta figura, o proxecto de interese autonómico en materia de industria, que lle permite ordenar e planificar o crecemento da empresa, dende o punto de vista urbanístico e territorial, e hoxe remata este proceso e declaramos aprobado definitivamente o proxecto de interese autonómico para que Montajes Fibi poida ampliar as súas instalacións e duplicar a súa capacidade de produción e crear ao redor de 100 novos postos de traballo. A proposta da Consellería de Facenda, cambio de acordo, seguimos traballando en ter unha administración cada vez máis digital, onde cada vez se poidan facer máis trámites online, e donde cada vez a chamada fenda digital sexa máis estreita ata chegar algún día, se posible, a facela desaparecer. É certo que cada vez son máis os cidadáns que fan trámites coa administración de xeito telemático, pero tamén é certo que siga habendo cidadáns que isto lle supón unha dificultade, sobre todo os cidadáns de maior idade, teñen dificultades para manexarse coas novas tecnoloxías. E, polo tanto, o que fixemos hoxe foi poñer en marcha un novo servizo que vai permitir que os funcionarios que estean habilitados para poder facelo fagan xestións telemáticas en nome das persoas que así o soliciten. Teñen que ser persoas que cheguen a unha sede administrativa da Xunta de Galicia, que teñan que presentar documentación de xeito electrónico e que necesiten a asistencia dun funcionario para poder facelo. Por tanto, o que terán que facer, unha vez habilitado este procedimento, é solicitar, a través dun formulario definido e efecto, que un traballador da Xunta de Galicia realice os trámites online por eles. Debe dar, como decía, o seu consentimento expreso e, a partir do funcionario, vai poder realizar xestións, prestación de solicitudes, asinar documentos, todo iso en nome desta persoa usando a súa identificación e sinatura electrónica. Isto non quere decir que o funcionario poida en ningún momento nin acceder ao contido da documentación que presenta esa persoa, nin siquiera comprobar a súa veracidade. Simplemente lle axuda a todas estas presentacións a xente que necesita esta asistencia de xeito completo. Esta de agora non era posible, con este sistema que habilitamos a partir de agora sí que vai serlo. A proposta da Consellería de Facenda non acordo un balance que vimos facendo periódicamente respecto ao estado de execución dos fondos MRR, os Fondos de Recuperación e Resiliencia, que foron asignados a Galicia. Galicia recibiu en total 1.670 millóns de euros o abeiro destes fondos MRR. Teñen que ser utilizados, despois de varias conversas e modificacións, en todos os casos, algúns moi específicos, antes de que remate este ano no que estamos, o ano 2026. Por lo tanto, estamos xa na recta final de aplicación e de prazos de emprego de estes fondos e seguimos facendo, como xa fixemos en ocasións anteriores e como faremos ao final do período, balance con toda a transparencia de como está esta execución. Seguimos cumprindo. O informe que hoxe coñeceu o Consello da Xunta de Galicia acredita que xa están mobilizados o 100% dos fondos MRR que recibiu Galicia. É dicir, todos están xa postos en circulación, todos están en períodos como mínimo de convocatoria, a inmensa maioría xa moito máis avanzados, pero todos xa foron obxectos de publicacións como mínimo. É dicir, non hai nada en ningún caixón, como sí que pasa cos fondos estatais. O 84% destes 1.670 millóns, é dicir, o redor de 1.400 millóns, xa foron resoltos e abonados os seus destinatarios. E queda un 16%, xa estamos en fase final para cumprir eses prazos de aquí a final de ano. En que se investiron? Pois en moitas finalidades, construcción e renovación de centros de día, residencias de maiores, compra de equipos de alta tecnoloxía para a sanidade pública, rehabilitación de edificios, compra de vehículos ecolóxicos, unha multitude de finalidades, estas son as principais, por suposto, cando remate o período de todo eso daremos conta, igual que o nivel de execución que agardamos que se aproxime o máximo posible o 100% desexable para emprego destes fondos. Insisto, a día de hoxe, queda de aquí a final de ano, todo xa mobilizado e o 84% xa aboado os seus destinatarios, por lo tanto, actuacións xa executadas.
A proposta da Consellería de Medio Rural, un acordo importante, estando como estamos en temporada de máximo risco de lumes. Saben que levamos tempo traballando non só a prevención, sino tamén a dotación de máis medios de extinción. O Pladiga deste ano, 213 millóns, tivo a dotación orzamentaria máis alta da historia e unha das facetas nas que nos centramos, frente á experiencia do ano pasado, estamos vendo tamén nos incendios noutros lugares de España neste verao, un dos medios máis necesarios son os medios aéreos. Recordarán que nesta campaña incorporamos 4 medios aéreos engadidos aos que xa había para loitar contra o lume e, aparte dos medios aéreos en sí, tamén hai que seguir mellorando as instalacións que estes medios utilizan durante a extinción de incendios. Hai un par de anos pusemos en marcha unha actuación moi importante, ademais, todavía máis polo seu carácter transfronterizo, que era a base de medios aérea en Verín ou Imbra, e hoxe damos un paso máis e acordamos destinar 4 millóns de euros para ampliar e modernizar a base que xa existe, pero necesita ser modernizada, máis grande para poder ser utilizada por máis avións, a base que a Xunta de Galicia ten en Antela, no concello ourensán de Sandiás. Ten 30 anos de vida, por tanto, é necesaria esta reforma. Queremos habilitar unha nova pista e mellorar os accesos e construir un novo edificio para a estancia dos profesionais que ali traballan e torre de control. Terá capacidade para que operen ata 6 avións de loita contra incendios, avións de carga en terra. As obras van comenzar este mesmo ano e a previsión é que están rematadas a finais do ano 2027. Outro acordo importante, 2 acordos en materia de obras de carácter sanitario, afectan infraestructuras hospitalarias. O primeiro, o complexo hospitalario universitario de Ourense. O Chuo, o Consello de viste prace a destinar 4,4 millóns de euros a construción dun novo acceso ao complexo hospitalario universitario de Ourense, dende a estrada Nacional 525. Cal é o obxectivo? Pois facilitarlle ainda máis a entrada a todos os vehículos que acceden, non só os usuarios, os pacientes que chegan dende moitos concellos da provincia de Ourense, sino tamén, por suposto, os servicios de emerxencia que teñen que acceder ao hospital. Por tanto, este novo viario vai evitar moitos rodeos que agora mesmo hai que facer e a previsión é poder licitar as obras no primeiro trimestre do ano 27 por importe de 4,4 millóns de euros. E outro acordo en materia de infraestructura hospitalares, decía que había 2, afectan ao maior investimento en materia de sanidade pública que está facendo e que fixo nunca a Xunta de Galicia. Estou falando do CHUAC, donde imos invertir para o novo CHUAC máis de 500 millóns de euros. Xa se levaron a cabo diferentes actuacións, demolición do hotel de pacientes, o viaducto que daba acceso ao centro, con esa operación que houbo que facer que afectaba a circulación viaria. Queremos seguir para cumplir o obxectivo desta gran obra e, por lo tanto, os autorizamos licitar as obras da fase 2.1, hai que dividilo, o investimento é moi importante, do novo CHUAC. Teñen un importe de 52,2 millóns de euros e serán os traballos para preparar os terreos nos que se levantará o novo edificio asistencial do CHUAC. Unha cantidad importante porque a obra é moi importante. Estamos falando de demoler unha vintena de elementos que están nas parcelas ahora mesmo, varios aparcadoiros entre eles, as excavacións logo que hai que facer para construir o novo edificio, a parte das demolicións, para que se faga unha idea, a previsión é mover 800.000 metros cúbicos de terra, que é unha superficie equivalente a 20 campos de fútbol, a parte de outras moitas actuacións que importan 52,2 millóns de euros e a previsión é poder adxudicar estas obras antes de que remate o ano e, por tanto, que poidan iniciarse no ano 2027. Últimos 2 acordos. O primeiro ten que ver coa recente publicación no Boletín Oficial do Estado da Lei Orgánica de Transferencia da titularidade de competencias da AP9 a Galicia. Xa coñecen a postura da Xunta de Galicia. O texto que finalmente aprobou o Congreso presenta modificacións moi substanciais respecto do que se aprobara por unanimidade no Parlamento de Galicia. Estas modificacións
supón rebaixar e diluir os compromisos económicos que debe asumir o Goberno central nesta transferencia e, polo tanto, entendimos, xa explicamos, vostedes coñecen a nosa postura, que nestas condicións esta transferencia resultaría inaceptable e perxudicial para os intereses de Galicia. Por lo tanto, o que fixemos foi, no Consello de Xunta de Galicia, acordar a solicitude dunha comisión bilateral para clarificar e resolver as diferencias que ahora mesmo existen entre a Xunta de Galicia e o Estado sobre a Lei Orgánica de Transferencia da AP9. Por que pedimos esta comisión bilateral? Porque ten que ser anterior a calquer outro paso, incluído a reunión da Comisión Mixta de Transferencias, porque a Comisión Mixta de Transferencias o que plantexaría é negociar o traspaso da autoestrada nas condicións fixadas pola Lei Orgánica e estas condicións son, dende o principio, de todo punto inaceptables. Discrepamos con estas condicións e o que queremos nesta Comisión Mixta de Transferencias é discutir o cambio esta bilateral é discutir o cambio das condicións da lei para despois poder chegar a un acordo na Comisión Mixta de Transferencias. Xa dixen dende o principio que non nos negábamos, a Comisión Mixta de Transferencias non tería sentido, pero na bilateral hai que definir o marco no que queremos facer a negociación. Non se pode facer a calquera prezo. Esta transferencia ten que ser en condicións xustas e os contribuintes galegos non teñen por que pagar decisións que non se adoptaron en Galicia, con independencia dos gobernos que as adoptaran, que hubo gobernos de todo tipo. Por lo tanto, a transferencia ten que vir cos recursos económicos que garantan que os contribuintes galegos non terán que pagar estas decisións e estas consecuencias que se poden derivar. Estas garantías estaban no acordo do Parlamento de Galicia, desapareceron absolutamente na lei que aprobou a semana pasada o Congreso. Por lo tanto, queremos, e por eso solicitamos esta comisión bilateral para recuperar estas garantías antes de comenzar calquera negociación no seo da Comisión Mixta de Transferencias e para isto solicitamos esta bilateral que entendemos o Goberno Central non terá, dentro do espírito de algo que proclama, ningún problema en aceptar. E último acordo, a proposta da Consellería de Medio Ambiente, explicará a conselleira, incardínase na vontade da Xunta de Galicia de seguir sendo garantista, extremadamente garantista, en todos os proxectos, no examen de todos os proxectos que buscan implantarse en Galicia. Xa non se trata de estudiar só o impacto que un proxecto pode ter sobre a súa contorna, que iso hai que facelo sempre. O que queremos é facer ese estudio de xeito completo, ver se o proxecto incide en cuestións claves como a fertilidade dos solos, a regulación do clima, a provisión de auga e alimento na súa contorna. É dicir, que cando damos un visto bo ambiental, sexa, como ven sendo a toda agora, con todas as garantías. Cal é o problema? Que ata agora non había un marco claro nin criterios comuns. E, por lo tanto, o que queremos é facilitar a tramitación, seguir con todas as garantías observadas a toda agora, pero facer a tramitación moito máis sinxela. Por lo tanto, o que aprobamos foi unha guía práctica que vai ser pioneira en España, ninguna outra comunidade autónoma a ten, para axilizar a avaliación ambiental sin perder en ningún momento a seguridade xurídica dos proxectos que se instalen en Galicia. Xa digo, o obxectivo é facilitar a tramitación, mantendo todas as garantías, sendo extremadamente riguroso e evitar, por exemplo, o que pasa moitas veces, petición de documentación complementaria por confusión o que hai que aportar ou como hai que aportalo. Para iso este protocolo de criterios comuns que, sin rebaixar un ápice a seguridade e exigencia ambiental, facilitará as tramitacións. Pero, para explicar máis polo miúdo, doi a palabra á conselleira. Bo día. Como vostedes saben, en Galicia foi pioneira no ano 2024 o regular por lei a obriga de que aquel proxecto que poida utilizar os nosos recursos naturais ten que compensar. Ten que compensar a través de beneficios que teñen que ser ou ben sociais, económicos ou ambientais no territorio.
Esta lei, ademais, introducía unha novidade moi particular e, ademais, somos a única comunidade autónoma neste eido tamén, que é que os proxectos tamén teñen que evaluar os chamados servicios ecosistémicos. Que son os servicios ecosistémicos? Pois é aquilo que nos rodea, pero que nos dá a propia natureza, como pode ser a auga que consumimos, a fertilidade do chan ou algo que a veces observamos pero que non se contemplaba, como pode ser pois, a economía de un viñedo na Ribeira Sacra ou mesmo tamén a contemplación paisaxística no camiño do litoral. Galicia é transparente, e faino coas súas informacións públicas, coas súas consultas públicas, pero queremos ir máis alá e, polo tanto, imos ter unha guía que pode analizar todo aquel que o queira, dende os promotores, administracións, pero tamén as distintas asociacións ou partidos políticos, donde vexan a metodoloxía que utilizamos para evaluar eses servicios ecosistémicos e, polo tanto, non haxa ningunha dúbida ao respecto. Por que son fundamentais estes servicios? Porque influen na nosa saúde, sin dúbida, no noso benestar, na nosa economía e na nosa calidade de vida. De aí a importancia das evaluacións ambientais. En Galicia evaluamos unha media de 175 proxectos ao ano. Ven a ser unha evaluación ambiental cada 2 días. Galicia é a comunidade autónoma, unha das comunidades autónomas que máis inspeccións fai despois desas evaluacións ambientais, chegando ao 86% anual. E sabedes que, ademais, Galicia sitúase a cabeceira da disminución das distintas emisións e é gracias pois aos distintos protocolos que temos establecidos. Este é un máis. Analizamos os beneficios que nos propicia a nosa natureza, analizamos o proxecto en sí, pero non o facemos simplemente como un trámite administrativo. Isto vai moito máis alá. E, ademais, queremos que as avaliacións ambientais sean máis áxiles, aparte de o rigor que temos agora establecido, alcanzando esa excelencia, pero tamén máis homoxéneas, máis transparentes. En definitiva, teñamos que utilizar un novo instrumento. E esta é unha guía. Esta guía ven a resolver todo tipo de dúbidas que poida ter o promotor, calquera administración ou calquera persoa de a pé. Que vai a conter esta guía? Pois o que vai a conter é unha metodoloxía común, con criterios técnicos compartidos, que vai a definir unhas pautas claras que veñen a ser como identificar eses servicios ecosistémicos que hai ao redor do proxecto que se vai a instalar no territorio. Tamén vai evaluar a través deses criterios técnicos os posibles impactos e, ao final, a incorporación que se ten que facer nunha avaliación ambiental, que é unha incorporación de medidas para previr, para reducir, para correxir ou para compensar eses efectos. Xunto con esta metodoloxía, esta guía vai a ter unhas fichas prácticas que van a estar adaptadas ás características dos distintos proxectos, xa que non é o mesmo un parque eólico que unha fotovoltaica, proxectos mineiros ou unha hidroeléctrica. Deste xeito, a través desta guía, imos conseguir varias cousas ao mesmo tempo. Por un lado, máis seguridade xurídica nos promotores, por outro lado, facilitamos os traballos técnicos ante a Administración e xa en terceiro lugar reduciremos esas consultas, requerimentos e a veces esa corrección de documentación. Simplificar en ningún caso significa rebaixar garantías, ao contrario, simplificar significa dispoñer de mellor información dende o inicio para tomar decisións máis fundamentadas e, por suposto, máis rápidas. Galicia, unha vez máis, volve situarse á vangarda na integración do capital natural e dos servicios ecosistémicos dos cales xa se está falando a nivel nacional e están chamando distintas comunidades autónomas. Seguimos avanzando cara ao modelo establecido pola Xunta de Galicia, que é un modelo de protección ambiental e desenvolvemento económico que non son conceptos nunca contrapostos, senón que ambos deben de ir da man. Moitas gracias.
Que tal? Boa tarde. Falaba vostede agora do traspaso da transferencia da AP9. Eu quería preguntarlle por outra transferencia que está pendente para Galicia, dos permisos de traballo. Non sei se teñen algunha novidade. Gracias. Sí, efectivamente, esa é outra transferencia que, como saben, xa o temos explicado outras veces, está agora mesmo en proceso de negociación. O ministro Torres, cando, con ocasión da asignatura da transferencia de xestión do litoral, eu xa lle comentei naquele momento a intención da Xunta de Galicia de solicitar esta transferencia, que xa teñen algunhas outras comunidades autónomas, o País Vasco é a que ten máis reciente, e el manifestou ali públicamente que estaba, en principio, predisposto a esa transferencia, no principio estamos negociando, bueno, xa teñen, eu sempre manifestei a vontade da Xunta de Galicia, porque creo, e moito máis nestes momentos, que sería moi axeitado poder xestionar dentro do noso autogoberno esa competencia dende a Xunta de Galicia. Empezaron as negociacións, teño que decir que con propostas bastante mellorables en canto a transferencia de medios por parte do Goberno Central, é o que estamos asustando, todo ademais vendo medios que se ofreceron en transferencias anteriores, pero, en todo caso, eu son optimista e a mí me gustaría, a estas alturas, agora ven o mes de agosto, poder pechala no mes de setembro. Agardo que sexa así, e que no mes de setembro podamos chegar ao acordo xa definitivo, logo das últimas propostas, co Goberno Central e que Galicia poida incrementar o seu autogoberno con esa competencia. Xa saben, eu creo moito máis que nas listas de competencias numéricas na calidad das mesmas. E quero agora mesmo poder darlle asilidade aos permisos de traballo á xente estranxeira que desexa traballar en Galicia en postos que agora mesmo teñen demanda, están vacantes e sería moi bo cubriros, creo que sería bo, todo o mundo sería beneficiado. En a Xunta de Galicia creemos que podemos facer esa xestión con moita máis asilidade, con moita máis eficacia e agardo a ver se é posible que no mes de setembro aí podamos pechar definitivamente esta competencia e poder asinala canto antes. Boa tarde, presidente. Dúas cuestións. A primeira é relativa á petición dunha parte da oposición, do BNG en concreto, que pide que se fagan públicos por parte da Xunta todos os informes dos grupos de traballo do plan da lingua, do pacto da lingua, coñecido así, non? Entón, se está en disposición a Xunta de dar ese paso. E outra cuestión é referente a unha advertencia que fixeron estes días pasados varias editoriais sobre a situación do Consorcio Editorial Galego, non? Que dixeron que, alertaron de que isto podía levar a unha crise do libro en galego, dixeron que pediron a reunión coa Consellería de Cultura, que xa mantuveron uns contactos, pero que quedarían despois do verán. Entón, un pouquiño a valoración desa situación e que pasos está disposto a dar a Xunta para revertela. Grazas. Sí, a primeira pregunta. É curioso que o mesmo partido político que dende o principio non quiso non quiso saber nada do Pacto pola Lingua e dos grupos de traballo, agora resulta que queira toda esa documentación que para revisalo, primeiro quere unha reunión diferente a que lle estamos propoñendo o resto de grupos políticos, agora queren revisar unha documentación dun proceso no que se votaron fora dende o principio. Eu diría que deixen de enredar. Se realmente queren chegar a un acordo, a un pacto pola lingua, a maneira de facelo é a mesma que están facendo o resto de partidos, incluídos outros partidos de oposición que entenden que terán os seus posicionamentos, pero que entenden que no diálogo e non na fiscalización externa e en querer un tratamento diferenciado absolutamente dos demais, pensando que eles teñen un dereito que os demais non lles asiste ou que teñen que ter un trato diferente, así non se fan as cousas. Se queren estar no pacto, queren chegar a un acordo, benvidos. Se simplemente queren ser controlados desde fora, probablemente para intentar reventalo, como fixeron dende o principio, creo que ese, sinceramente, non é o camiño. Respecto á segunda pregunta, lóxicamente, se pediron unha reunión co Consello de Cultura, estou seguro que esa reunión a terán. Creo que non hai dúbidas da nosa importancia en manter, primeiro, o fomento da lectura e moito máis o fomento da lectura en galego. E, polo tanto, se hai que tomar medidas, está na man da Xunta de Galicia revertir a situación unha vez analizada, que non quepa dúbida que o faremos. Moi ben, pois, moitísimas gracias. Quen poida coller uns días de descanso,
que os colla e os disfrute. E os que non, pois que ese saleve que teñan un bo traballo durante o mes de agosto que agardamos que en todos os sentidos sexa tranquilo e para disfrutar. Moitísimas gracias.